Son Valcastro e, bueno, estou aquí co meu proxecto Instinto Desexo, que esteve en 2 semanas de residencia en Carballo, no Pazo da Cultura, xerando distintos materiais, a partir deste proxecto que é un proxecto autobiográfico, un proxecto que parte de min. Eu sempre me considero como un actor físico ou un actor que baila, porque nunca me acabo de decidir cal é como a miña disciplina primixenia, pois considérome iso, pois un actor que baila. Desexo. Instinto de Instinto Desexo é un proxecto que parte de min. Neste proxecto trato a sexualidade, a miña sexualidade, a historia da miña sexualidade, e nace como unha necesidade, no? De transformar, de transgredir o sexo e a miña necesidade de validarme sexualmente para ser persoa. Cuando el sexo empezó a apoderarse de mi vida, de alguna manera. Y es que Parto moito dende a idea do meu capital erótico, como que cales son as cuestións que me fan desexable e atractivo sexualmente, se que as hai, e a partir de aí é como que afondo neso, a parte como de facer un pouco unha crítica, pero dende outro punto, no? Como desta necesidade compulsiva, case sen pensar, como un instinto animal de ter sexo, de conseguir esa validación como persoa. Hasta llegar a mi cerebro, entonces ahí se generan imágenes. Durante esas 2 semanas de residencia, sí que foron un pouco duras, porque sí que tiven como ir a partes escuras da miña persoa, a un desexo tamén que me fixo moito dano de algunha maneira, non? Entón foi un proceso un pouco complicado e complexo. Sí que sentime ao mesmo tempo moi ben, moi satisfeito polo resultado, porque sí que obtiven bastante material escénico. Entonces, una vez llegados a este punto, creía indispensable volver un a elemento mi que sí que teña na miña mente para desenvolver durante estas residencias era a máquina de andar. Como que conceptualiza como eses traxectos onde quedaba cunha persoa por unha aplicación de citas, por así decirlo, para quedar en persoa, ¿no? Como ese traxecto, o sea, a cinta é como conceptualizar ese traxecto, ¿no? Como que se me pasa pola cabeza mentre estou camiñando cara ao meu encontro. Y es que en el momento que viene la idea o la necesidad casi irremediable de quedar... Entón, como de alguna maneira, bueno, tiña ese punto de partida, o espazo sonoro e a cinta, e como que a partir de aí sí que se desenvolveron distintos materiais. Por exemplo, unha cousa que sí que me sorprendín de mí mesmo é o feito de que xenerara unha canción. Eu non son músico, non son compositor, non son cantante, moito ni moito menos, pero como que foron 2 semanas tamén nas que me deixei levar bastante. Entón, de alguna maneira, nun momento dado da residencia, é como que empecé a cantar unha canción que me viu á mente, e eso tamén, pois, mira, foi unha sorpresa. Tamén escribín unha serie de textos que conceptualizan bastante ben como eses momentos de soidade, de frustración, de ira, de estar en sitios onde non quero estar, de estar con persoas que non quero estar. Un acto sagrado de placer, completamente... Entón, como que a palabra sí que foi un elemento que tamén me axudou bastante a purgar bastantes cousas que tiña adentro e sacalas para afora. E a raíz da palabra, desos textos, xurdiron unha serie de personaxes. En cuestión, o máis semetivo é o personaxe do Daddy, que é a partir dun texto, dun vestiario. O vestiario tamén foi bastante clave neste proceso, como que atopaba moi ben o que quería contar, como que xurdían moi ben os personaxes tamén dende o vestiario e dende o texto. Un punto clave para min tamén na creación
deste futuro espectáculo foi o encontro na Illa San Simón. Nese encontro, onde explicamos o noso proxecto, sí que xurdiu unha idea donde me trataba a mí mesmo dende unha maneira máis personal, como que falaba directamente co público, cos espectadores, de ti a ti. Entón, como que iso saqueino exclusivamente do encontro na illa, así que foi bastante importante, como un punto de inflexión no proxecto. Igual podría ser mi papi, pero non. Con este proxecto gustaríame tirar cara a unha futura peza escénica. A día de hoxe, despois das 2 semanas de residencia e do encontro na Illa San Simón, estou nun momento no que me apetece seguir investigando e, sobre todo, seguir afondando no corpo, como nas distintas calidades corporais, pois distintas calidades do personaxe a nivel físico, dos distintos personaxes que aparecen. Iso quizá é o punto central.